Hola, Hola, rapaces. Hola, Avó, por que os de Santiago nos chaman picholeiros? Chámannos picholeiros polos pichos. Os pichos son eses tubiños, eses canos que saen das fontes polas que vai caendo o auga. E en Santiago hai moitas fontes, e cada unha delas ten moitos pichos. Por exemplo, na fonte de Praterías, na fonte do Toural. Hai outra que ten un nome de un escritor, que é a fonte de Cervantes. E, por último, unha que seguramente fuchedes todos a beber se xogabades ali, que é a fonte da Alameda. Sí. Xogachedes ali todos? Sí. Pois por eso vos chaman picholeiros, polos pichos que saen das fontes. A que bebichedes todos a través deses pichos? Pois por eso vos chaman picholeiros. Gracias a vos. Gracias a vos.